A Deputación da Coruña concede 20 bolsas para o perfeccionamento de estudos artísticos no exterior. Apoia con 180.000 euros a formación en centros de Lyon, Nova York, Sao Paulo, Bos Aires, Barcelona ou Porto. Centros de estudos especializados en formación artística de Lyon, Nova York, Sao Paulo, Bos Aires, Barcelona e Porto acollerán a 20 persoas beneficiarias coas bolsas da área de cultura da Deputación da Coruña. A esta atuación de formación artística destina un orzamento de 180.000 euros. A Deputación da Coruña vende publicar na súa web a listase provisional das persoas que serán beneficiarias das 20 bolsas de formación artística nas áreas de música, artes plásticas e visuais, teatro e interpretación, audiovisual, ilustración e banda deseñada. Por especialidades, 10 destas bolsas serán dirixidas a completar estudos de música tres a artes plásticas e visuais, catro a estudos de teatro e interpretación escénica, dous ao mundo do audiovisual e finalmente un ao eido da ilustración e banda deseñada A vicepresidente responsable da área de Cultura da Deputación da Coruña, Goretti e San Martín, apuntou que estas bolsas teñen por o apoiar a todas aquelas persoas que queren completar e perfeccionar os seus estudos artísticos e que por diferentes motivos teñen dificultades para topar o financiamento necesario para acceder a este tipo de estudos. Así mesmo, subliñou que o apoio institucional é fundamental para garantir a calidade e o futuro das creacións artísticas en Galicia. É que este tipo de bolsas son o mellor investimento que poden facer como sociedade para contribuir ao fortalecemento da nosa cultura. Así, a Deputación da Coruña contribuirá ao financiamento de estudos avanzados e mestrado en centros de recoñecido prestixio internacional, como son o Conservatorio Nacional Superior de Música en Lyon, a Manhattan School of Music o Centro Universitario de Belas Artes de Sao Paulo, a Escola Superior de Cinema e Audiovisuais de Cataluña, a Universidade Nacional de Artes de Bos Aires ou a Facultade de Belas Artes de Porto. A continuación,